Os zancudos, a música e a diversión xa están latentes na rúa, porque mañá chega a Pontevedra o evento de percusión e pirotecnia máis popular da cidade, o Itineranta. O Festival Internacional de Espectáculos adianta este ano a súa data para facer desfrutar aínda máis aos veciños da Boa Vila. Houve unha modificación nas datas, sabedes que antes Itineranta era a semana anterior xusto a empezar as festas da Peregrina. Adiantámolo a esta semana, que empeza mañán, mércores, xoves e venres, para poder rematar en venres. Porque, bueno, pois é un espectáculo que cada vez ven máis público e pensábamos que, en vez de rematar en xoves, rematar en víspera de sábado, que é un día que hai xente que está de vacacións, pero xente que non, e podía disfrutar mellor do último día que vai haber un espectáculo especial. Para celebrar o 10º aniversario, o Itineranta chega este ano con diferentes novidades, entre elas a ampliación do número de rutas. Sempre habría 3 rutas, este ano hai unha cuarta ruta que é a do último día, o espectáculo de fin de festa. É un espectáculo especial que arranca, é a ruta D, arranca da Praza de Méndez Núñez e remata na Praza da Ferrería. É un espectáculo itinerante cun final fixo. Instálase un escenario na Praza da Ferrería porque notábamos que ese espectáculo final, polas súas características e pola cantidad de público que iba a ter, se non elevábamos un pouco sobre a altura do público, pois que non se iba a poder ver. O espectáculo final que da compañía da Drubelzac, que xa estivo en 3 ocasións no festival, que van a facer un espectáculo que está de estreo, de feito están recorrendo todo o territorio español e parte do estranxeiro. Penso que a sexta vez que o fan é un espectáculo de pirotecnia e percusión, non? No que introducen eso. Fai unha primeira parte itinerante primeiro, non? De 20 minutos, 30, e despois fan un final na praza de uns 30 minutos con percusión e pirotecnia. Para esta edición, a organización seleccionou as 10 mellores compañías dos 9 anos anteriores, unha forma de homenaxear todo o traballo realizado ano tras ano. Traer tamén os mellores espectáculos destes 9 anos, son os mellores, non que sexan os mellores, o que decía Carmen, senón que foi moi difícil a selección, porque pasaron espectáculos increíbles, de feito algún se nos quedou fora, incluso programando todo este festival antes programamos a finais do ano pasado, en outubro, novembro, xa tiñamos as compañías máis ou menos pechadas, pero ainda así quedaron moitas fora que nos gustaría que estivera. O festival comeza mañá ás 8 e prolongarase ata o venres ás 11 menos cuarto. En todas as rutas haberá animación, percusión e moita pirotecnia, pero se algo non pode faltar é a participación cidadá.